A mensaxe máis importante é que a sociedade de Ourense, as súas institucións e a representación das mesmas estamos unidos frente a un acto en contra da democracia, un acto de barbarie aos que xa a banda ETA nos ten acostumbrados. Unha maneira de decir que o Estado social e democrático de dereito vai a seguir por os seus vieiros como está na Constitución. O que hai que dicir a esta xente que nunca van a conseguir pola forza impoñer o seu criterio. España é un país que quere vivir en tranquilidade, que ten moitos problemas que resolver, pero en cualquier caso que non desexa que nadie lle impoña o seu criterio. Queremos vivir tranquilos, queremos vivir en democracia, queremos respetarnos, queremos entendernos entre todos e, como digo, non ten xa ningún sentido este asunto. Apoiar a quen teñen a responsabilidade desde as institucións do Estado de acabar con esta barbarie. Todos temos claro por que estamos aquí, non? Sin máis.